estamos aquí para dar inicio á xornada de Book Crossing, outro ano máis. Levamos moitos anos en colaboración co Artium facendo esta liberación destes libros viaxeiros e outro ano máis, como digo, podedes atopar un montón deles ao longo de toda a cidade de Vigo. Van a estar en zonas de paso, para que haxa movimento de xente, agardamos que cheguen tan lonxe como teñen chegado outros que chegaron ata Venecia e ata Brasil, nin máis nin menos, non? A ver se este ano temos sorte e tamén viaxan moito. Mira, déjame tu número de teléfono y te pregunto. Hola, ¿qué tal? Mira, hacemos un sorteo de una caja de libros. Si quieres participar, Claro, claro. nos pones el nombre y el teléfono Pues sí. y te lo...